Compartirán este área que xa está a montaxe agora mesmo de primeira hora da mañá con Ulex e con seus compañeiros de cidade, o Ruxe Ruxe. O Millarrock que sigue pois cubrindo esa necesidade que algúns temos de escoitar música en directo dentro dese estilo de rock, e dentro do rock pois múltiples apartados que esconde, que agocha o propio rock. O dito, Ruxe Ruxe, Ulex e Batosai, unha banda compostelana que nacía, emprendía percorrido polo mundo da escena cultural no 2018. E hoxe temos aquí a un dos seus componentes, voz, guitarra, Héctor Ojea. Héctor, moi bo día. Que tal, como estás? Pois eu perfectamente. Como está un artista horas antes de emprender un concerto dentro dun festi como Millarrock? A ver, pois, como estás ti? Que bastante relajado, sempre estamos así un pouco a expectativa e tal, pero, bueno, se relado da casa, mogollón de colegas, sitio conocido, o sea que relajados dentro de cabe. Bueno, porque unha banda compostelana tocar en Ames é como tocar na casa, isto é así. Sí, o sea, nos dicimos Ames, que Teo... nos dicimos que Compostela porque é tal, pero en verdad eu son de Ames toda a vida, o sea que... Por eso. Sí. Bueno, Millarrock decía que en todos os festivais que temos en Galicia que hai uns cantos, o rock segue estando presente, pero quizáis non sexa o predominante nun tempo a esta parte. O Millarrock é conservar a esencia do rock. Sí, eu creo que sí, o sea, realmente ahora, claro, o rock and roll non está no mainstream, como fai uns anos, entón sí que costa máis ver propostas dese estilo, pero bueno, algunha cousa queda, pero así propia solo de rock e tal, aquí a verdade é que sí que mantendo a esencia e a verdade que se agradece. Bueno, contame un poquinho. Estamos escoitando Estrellas e demais, primeiro disco que nacía un par de anos despois de nacer a banda. Sí, nós empezamos no 18 e no 21 foi o primeiro disco. Que, bueno, o primeiro disco basicamente eso, levábamos 3 anos como banda, un pouco unha recopilación dos temas que fomos facendo durante esos 3 anos e nada, moi guai, a verdade que a experiencia genial, funcionou bastante ben e agora seguimos dando guerra. Bueno, contame un poquinho, para a xente que non coñeza a Batosai. Fai un primer párrafo da Wikipedia, vale, de Batosai, que é onde ven o gordo. O rollo, vale. Nada, pois eso, empezamos no 18 e sobre todo empezou que a expectativa de montar un grupo así de onda de rock alternativo, non? Pasado na música dos rock dos 90, dos 2000, e aínda que sí que se influenciaba en esa música, tamén tendo en conta o rock alternativo que se fai hoxe en día, non? Pero digamos que a premisa era esa. Entón, pois o típico de todos os grupos, juntamos os 3 colegas, e empezamos a facer temas, a compoñer, pouco a pouco fomos grabando, dando bolos, e cando tuvimos pasta para gravar un disco, que eso foi como 3 anos despois, pois gravamos o primeiro disco. Nada, con ese disco pois fixemos unha gira pola península e editamos o primeiro disco en vinilo. E agora nada, agora estamos no segundo, que saliu este ano pasado, o outubro do ano pasado, que é o segundo, que se chama Lágrimas y Milagros. Sí. E en ese disco, pois bueno, hubo un cambio de formación e tamén hubo un disco que, digamos que, ainda que é o segundo, é o primeiro no que, digamos, facemos disco como tal. Non é conceptual, pero sí que hai un nexo de unión. Non é como o primeiro de vamos a recopilar todas as cancións que naceron aquí en 3 anos. Non, este foi como, pois temos 4 meses para facelo, 4 meses encerrámonos, fixemos... E a tope. E a tope, claro. Bueno, ten esto do rock algo de nostalgia, diseches vinilo, sí. Diseches xira, diseches formación. Claro, non dixeches, creamos un single o colgamos en redes, non, ten algo de analóxico, rock sigue tendo algo de contacto co... Para mí sí, o sea, creo que ao final é un estilo que naceu fai moitísimos anos, entón ao final sempre aínda mantén algo desa esencia e polo que sexa, aínda que incluso os grupos grandes siguen mantendo un pouco esa movida, quizás sí que forma parte desa esencia que ten a música. Somos roqueiros en Compostela, nas comarcas? Eu diría que sí, ¿no? O mellor é porque eu me xunto cos roqueiros, entonces claro, no meu pequeno mundo hai moito rock and roll, pero igual, sabes, desde fora non hai fora do teu pequeno mundo, pero sí, penso que sí, ¿no? Sí, nicho sempre hai. E bandas, non? Sí. Dende o Ruxe xa con 30 e pico anos ata bandas noveis, non? Sí, de feito creo que Ulex tamén de Santiago. Tamén, sí, vinculados a... Hai atrás tocou San Mesugas na Quintana, polo Posto, que decir, bandas sempre acaban surgindo. Sí. Podes vivir do rock? Buena pregunta. A ver, eu creo que... A ver, quero pensar que sí, pero é como todo, tens que apostar moito e tens que renunciar a moitas cousas. E claro, se o que queres é que de repente o día mañán o pente se podas ter un sueldo, non vai pasar. Claro, vas ter que sementar moitos anos
pasar polo hora de moitas cousas e aguantar. E se aguantas, igual tes sorte e vives. É que lle fixen esta mesma pregunta a Javi Maneiro de Heredeiros da Cruz Sí. e me dixo, nin de coña. Nin de coña. Eu Heredeiros da Cruz, pero estiven ali na conserveira currando. O sea que claro, que Claro, cuidado. depende como tomes aí. Claro, eu, por exemplo, tampouco me vexo renunciando a moitas cousas. Entón, claro, eu vexo complicado tamén para min. Pero bueno, conozco colegas que sí que o fan, entón tamén che digo, pagan un precio moi alto de todo o día fora, quer decir, o que non vai pasar é ese rollo de rock and roll de guau, si jalar millóns, que eso non vai pasar. O que pode pasar é que teñes un sueldo, andes todo o día fora da casa e vivas. Eso sí, eso Bueno, pode ser. o un featuring con estos que están aí, ¿no? Claro. Que 9 concertos seguidos de Bad Bunny en non sei donde, en fin, pues estamos nesa etapa que quizáis o mainstream, que quizáis as outras formas de escoitar música fai que xa non nos preocupemos tanto por buscar formacións, son os algoritmos coa súa música o que nos busca, o que nos acaba topando, ¿no? Sí. Antes íbamos a unha tenda de discos, observábamos, escollíamos nos, agora como que a música nos escolla nos, o que temos que Sí. escoitar. Tes esa percepción tamén? Eu con algunhas cousas sí, e de feito quizáis eu tamén me deixo arrastrar a veces por eso, porque eu sei, pues, a veces con Spotify, cosas destas, cando queres descubrir cosas novas, antes preguntabas a un colega dicía, ostras, pues mira, teño este disco. Sí, pasaba un pen ou un Sí, disco ou grabado. fora, e agora casi máis como, vou buscar unha playlist de que grupo, claro, É verdad. además esas playlists que saber que nas fixo, como, de que maneira, É verdad. claro, ese é o rollo. É verdad. Bueno, Ruxe. Ben, non? Sí. Boa banda aí para compartir, ben, aí rollo con Brito e con Sí, de feito, Bituco, perdón. de Batosai tocamos en Ruxe, fallamos. Ah, sí. Sí, eu e Carlos tocamos. Ah, vale, pasastedes por aí. Son colegas, e Ules que tamén. Agora estaredes no escenario, como será o orde? Sabedes a sonar? Abrimos nós ás 10. Despois... Abrides vos, Sí, ya, vale. abrimos Vale, nós. vale. Bueno, esa é a información que teño eu. Pois haberá algún cambio, pero ás 10 da noite, Milla Rock con Batosai. Eso é. Depois Ulex, entendo que rematarán o Ruxe. Sí, sí. O Ruxe. Efectivamente. Depois como ven o verán? Tedes máis cousiñas por aí? Como Pois ven, sí, temos para a semana temos un concerto que salimos aí a última hora, non podo dicir onde é, solo vou dicir que é na Coruña porque ainda non está anunciado porque é así Bueno. toda a caída, pero bueno, temos un para a semana. Vale. Despois temos o feito a man en Compostela. Sí. E despois temos tamén un acústico que vamos facer aí en Louro, no Chinico de Xan. E despois temos tamén algunha movida para setembro-outubro, pero que tamén está sen anunciar, entón pues, temos que estar caladiños. Está dependente das redes sociais, de Batosai, web e todo iso. Cun disco, como digo, que aínda ten percorrido, compoñedes, música, voz, todo, sí? A que lle canta Batosai? Pois eu sempre digo que é un grupo bastante visceral, no sentido de que o que busca é, sobre todo, enerxía e desafogar. É bastante catárquico, é como... non sei, hai peña que o mellor é capaz de facer letras moi temáticas sobre cousas, pero aquí é como que intentamos máis, é como máis un rollo de sensacións, de decir, pues quero dar caña, ou quero ser máis nostálxico, ou quero estar, sabes, sin tanto rollo, é bastante directa a movida. Vale, sigue sendo reivindicativo o rock, porque a veces, durante un tempo era o altofalante da reivindicación, o rock. Mentras outros estilos estaban me gustas, non me gustas, deixaches, me deixaches, o rock segue sendo esa vía tamén para... Eu creo que sí. E incluso xa, ainda que non sexa super explícito, pero xa o mero feito de ter unha banda de rock é bastante... Quer decir, ao final telo que facer moito co teu círculo cercano, é moito de pequeno nicho, e sobre todo as redes de conexión que se crean entre bandas, entre salas, entre asociacións e tal, que fai que manter ese rollo. Total. Podes descubrir cal vai ser a primeira canción? Coa que abriríades? Podese facer spoiler ou non? Non, vamos a esperar. Non, para que sexa sorpresa, que así mola máis. Eso. Héctor, graciñas por vir, vale, por facer este esforzo, porque, bueno, sempre que un se enfronta a un concerto, pois ten a mente precisamente nese día, segue habendo bolboretas na barriga, que iso é bo, evidentemente, aínda que se xa de roqueiros, isto confesades, non? Home, isto é un namoramento co escenario e con estar á altura do público. É un dos festivais de rock de toda a contorna que máis xente xunta. Sí, a verdad que o ano pasado o viñera e montouse un bo sarao. Un bo sarao, milleiros de persoas que se van xuntar hoxe aquí, Moi ben. Pois nada, ás 10 da noite, non cheguedes tarde, que senón perdedes a actuación de Batosai, que vaya ben, graciñas por vir, tío. Graciñas, gratas.